Ribeira dedicará a cultura do mes de abril a Isaac Díaz Pardo. O Centro Cultural Os Tres Rivas e a Biblioteca Municipal acollerán diferentes actividades para conmemorar un mes que comeza hoxe co Día das Artes Galegas. Ribeira prepara un mes de abril cargado de actividades culturais coa figura de Isaac Díaz Pardo presente. Hoxe conmemorase ademais o Día das Artes Galegas, unha data que serve de marco para a programación cultural nas vindeiras semanas. A vida e a obra do intelectual será o principal obxecto de estudo no mes de abril, comezando o día 5 cun obradoiro de pintura da man de Electra Menéndez. Temos unha especial presencia de accións ao redor da vida e obra deste intelectual. Comenzamos este homenaxe o sábado 5 de abril cun pequeno laboratorio de formas que dará Electra Menéndez. Será un obradoiro de pintura sobre cerámica para nenos e nenas a partir de 3 anos e as súas familias. Será ás 12 horas, como sempre, e as plazas serán limitadas, polo tanto, haberá que inscribirse. Haberá tamén espazo para os cativos. O mes rematarase cun contacontos de Vero Rilo e Luis Iglesias, no que se fará fincapé na importancia do uso do galego. Outra proposta para público infantil facendo fincapé na importancia da transmisión da lengua galega con Vero Rilo e Luis Iglesias, que contarán e cantarán famosos cantares en pelica de burra. Esta proposta da Rede de Dinamización Lingüística pecha a programación do mes no Centro Cultural de Os Tres Rivas. Deixar tamén que se me olvidou decir que Travesías de Raquel Queizás está incluído dentro do programa Ler Conta Moito, que é un programa que intenta incentivar a lectura entre a rapazada. O Día do Libro, o 23 de abril, tampouco pasar desapercibido en Ribeira. O Centro Cultural Os Tres Rivas acollerá a presentación de Jarroa, da vilagarciana Andrea Fernández Plata. Pero tamén quixemos complementar o ser abril, o mes do libro, pois algunha actividade máis, sobre todo esa semana do 23 de abril. Pola parte do Departamento de Cultura, imos a facer no Centro Cultural Os Tres Rivas a presentación literaria de Jarroa, un libro de Andrea Fernández Plata, o mesmo 23 de abril, o Día do Libro, ás 8 da tarde no Centro Cultural Os Tres Rivas. É unha entrada, por suposto, de balde. Non será a única actividade literaria eses días. O 25 de abril presentarase Passepartout, do escritor Álex Pernas. Barbantia traballa polo libro galego e pola cultura galega todos os días do ano, non todos os meses, non solamente abril, pero este mes en concreto xuntámonos aos actos que organiza o noso concello na sala Los Tres Rivas e, efectivamente, como dixo Antía, este mes toca presentar o libro de Álex Pernas, Passepartout.